A Confraría de Rianxo denuncia a discriminación no pago das axudas ás mariscadoras a pé. A orde de subvención establece pro cálculo unha media dos días traballados nos anos anteriores, o que apenas percibirán uns 700 euros ao mes. Que tal, saúdos? Cruce de acusacións entre o BNG de Poi e o goberno local polo episodio de contaminación na praia de Lourido. Neste areal desaconsellase o baño porque as últimas análises detectaron un índice elevado de bacterias E. coli. O bloque critica a escasa información facilitada polo Concello. Denuncian que o cartel informativo é do tamaño dun folio apenas visible. O Executivo Popular asegura que se cumpriu escrupulosamente coa normativa legal. En Ribadumia, as obras de urbanización da Rúa Condesa en Barrantes están moi avanzadas. Se todo segue segundo o previsto, o prazo de remate total desta mellora podería ser a finais deste ano ou comezos do que ven, e non en marzo de 2025, tal e como estaba contemplado. Esta mañá visitaron eses traballos o presidente da Deputación de Pontevedra e o alcalde de Ribadumia. Convocada a 7ª edición do Premio de Literatura Infantil Carlos Mosteiro. O Concello da Pobra, a Editorial Galaxia e a Asociación Cultural Barbantia promoven este certame dotado con 3.000 euros e a publicación da obra gañadora. Os interesados dispoñen de prazo ata o 1 de novembro para presentar as súas obras escritas en lingua galega e dirixidas a lectores de 8 a 12 anos. Ribeira honrará a súa patroa con 4 días de celebracións. As festas de Santa Uxía celebraránse do 12 ao 15 deste mes, combinando actos litúrxicos cunha ampla oferta de lecer. Salienta a oferta musical coa orquestra Mondragón como cabeza de cartel. E fiéis á tradición, centos de romeiros deronse cita este sábado na Carballeira de Bealo para celebrar o San Ramón, unha das festas máis senlleiras de toda a comarca do Barbanza. O patrón das embarazadas congregou a visitantes procedentes non só de Boiro, senón tamén de numerosos concellos limítrofes para pedir o favor do santo. Son algúns dos asuntos que imos tratar de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. Comezamos. Víamolo en portada, o patrón maior de Rianxo denuncia a discriminación no pago das axudas ás mariscadoras a pé. A orde de subvención establece pro cálculo unha media dos días traballados nos anos anteriores, co que apenas percibirán uns 700 euros ao mes. Aínda que tan só son 4 as mariscadoras afectadas, dende a Confraría de Rianxo quixeron denunciar públicamente a discriminación que supón a orde de axudas con cargos fondos FEMPA publicada pola Xunta pro colectivo a pé, con respecto aos seus compañeiros de flote. Porque a Confraría de Rianxo sale moi perjudicada, os mariñeiros, as mariscadoras, os mariscadores desta cofradía van salir moi perjudicados con respecto aos da flote, en ese sentido. Salen cobrando, sale cada mes en sobre 780 euros mensuales. Daí saca a súa social, quedanlle sobre 400 e pico de euros. Vemos que é totalmente injusto cando as condicións ben se podían saber antes e tomar unha decisión se a xente que se quería coller eses fondos poderan ir ao cese de actividade do ISM, no cal poderían gañar un pouquiño máis que isto. A parte que debe cobrar non é o mesmo cobrar mes a mes a cobrar todo a final de setembro-outubro. O tempo que pasou desde enero hasta agora para cobrar isto non compensa. Vemos que é unha discriminación moi grande en ese sentido. Na orde que vende publicarse hai apenas 15 días establecese o cómputo das anualidades dende o 2021 para calcular a media de traballo, o que non supónse que era o cobro do mes enteiro, como si se estableceu pros da flote. Tuéramos unha reunión, pero máis ou menos o marisqueo a pé, como non se falan as condicións en firme de que como iban a ser, como cando foi o marisqueo a flote, os cales si sabíamos as condicións e sabíamos a cantidad que iba a cobrar cada mariñeiro, nesto no marisqueo a pé non se sabía, non tiñamos claro. As reunións que tuvamos con elas, dixámoslle máis ou menos o que tuéramos unha reunión, me parece que fora en enero ou febrero, co director xeral de pesca, naquela foron unha condición, me parece que falábamos de 80 euros día, o que non contábamos é que foran por días de traballo nesas anualidades, calculando a media das 3 anualidades. O normal sería que cobraran o mes enteiro, os 20 días de traballo.
Entenden dende a confraría que a Xunta debería ter informado antes os criterios para o cálculo das axudas, posto que lle sería máis rendible acollerse o cese de actividade para acceder á prestación do ISM. En Poio desaconsellase o baño na praia de Lourido por mor da contaminación. Segundo as últimas análises, as augas deste areal presentan un índice elevado de bacterias E. coli. O Concello instalou un cartel nesa praia ofrecendo esta información á espera de que novas analíticas indiquen se o problema persiste ou queda solventado. Pola súa banda, o BNG de Poio critica a escasa información facilitada polo Concello. Denuncian que o cartel informativo instalado polo goberno local é do tamaño dun folio apenas visible no taboleiro de acceso á praia. Ademais, os nacionalistas critican que os socorristas non tivesen recibido indicacións para que informasen da situación os bañistas durante esta fin de semana. Entenden que o goberno local non actuou con transparencia e dilixencia ante estas circunstancias en que o concelleiro de Medio Ambiente dese as explicacións oportunas. Entre tanto, o Executivo Popular asegura que se cumpriu escrupulosamente a normativa legal e que é o BNG o que está intentando manipular a veciñanza. Mellores novas chegan dende a Pobra. A praia dos Areos volve estar aberta ao baño despois de que o Concello recibise esta mañá a notificación da Consellería de Sanidade pola que se confirma o resultado positivo da contraanálise realizada. Os niveis volveron á normalidade tras o episodio de contaminación microbiolóxica detectado o pasado venres ao abeiro do Programa de Vixilancia Sanitaria das Zonas de Baño de Galicia. O Concello xa procedeu á retirada dos cartéis informativos que desaconsellaban o baño. Lembran ademais dende a administración local que os areais do municipio acabaron este ano a cualificación de excelente. Avaliáronse as zonas de baño da Barca, a Corna, os Areos, a Illa, a Lombiña e os Raposiños. Imos agora ata Ribadumia. As obras de urbanización da Rúa Condesa en Barrantes están moi avanzadas. Esta mañá visitou eses traballos o presidente da Deputación de Pontevedra xunto co alcalde de Ribadumia. Luís López destacou a importancia deste proxecto que supón mellorar a seguridade viaria nun punto onde se concentran varios equipamentos públicos como o colexio ou instalacións deportivas. A actuación abrangue un treito de 300 metros. Vanse investir ali preto de 650.000 euros, dos que o organismo provincial achega o 70%. Nestes momentos, a parte máis complicada da obra, baixo terra, xa está resolta. O bo ritmo leva o presidente provincial a avanzar que, se todo segue segundo o previsto, o prazo de remate final desta mellora podería ser a finais deste ano ou a comezos do ano que ven, e non en marzo de 2025, tal e como estaba contemplado. No máis inmediato, co inicio do curso escolar, o alcalde ribadumiense confía en que os autobuses poidan empregar a zona con total normalidade, se non é xa nos primeiros días de actividade lectiva, o antes posible ao longo deste mes de setembro. Si non é a principios, unha semana máis tarde, pois os autobuses xa poden aparcar aquí para seguir continuando coas obras en todo este espacio, non? En todo este recorrido. Aquí había este terreno fora comprado polo Concello, houve un derribo pois dunha vivenda, agora se vai a tamén pois derribar pois ese edificio de Protección Civil. A nivel de execución de obra, pois o máis complicado, o máis dificultoso, aínda que pode que non sexa o máis visible, xa está feito. A nivel do contrato que asinamos da Diputación, estimábase que a principios de marzo, que era o prazo que tiñan para rematar, pero falando ca empresa que se está encargando os traballos, con COPSA, pois o adiantamento do plazo vai ser unha realidade, salvo que concurran circunstancias moi excepcionais en canto á climatoloxía e demais. Pontevedra aproba a adxudicación do contrato para a redacción do proxecto para a recuperación e restauración ecolóxica dos Gafos. A empresa adxudicataria ten un prazo de 5 meses para entregalo, contando cun orzamento de 85.000 euros. Recordemos que a futura obra permitirá destapar o río no seu treito urbano o seu paso por Campolongo. A intervención ten un orzamento de máis de 2 millóns de euros. Pero está en marcha despois de un traballo grande, non?
para conocer cal era a situación do gafos e as posibles alternativas técnicas, pois hoxe damos un gran paso adiante para esa renaturalización do río en Campo Longo. Máis asuntos, o inicio da vendima será tranquilo nas Rías Baixas, cando menos en canto se refire ás enfermidades que poden afectar ao viñedo. A Estación Fitopatolóxica do Areiro publicou o seu último aviso da campaña, tendo en conta a proximidade do inicio da recollida da uva. Nel advirten do aumento da presenza do oidio nas follas de algunhas plantas, máis á sombra que xa padeceron este patóxeno. Ante esta situación, recomendan realizar unha aplicación localizada con funxicida. No caso do mildio, apuntan que antes de realizar a vendima e antes da caída xeral da folla debe aplicarse un tratamento de cobre pensando no agotamento da madeira e en reducir o contaxio para a campaña seguinte nos predios que sufrirán unha presión maior. Finalmente, os técnicos do Areiro destacan que se incrementou o número de capturas da terceira xeración da abelaíña da uva e máis acios con perforacións. Así as cousas, a inminencia da vendima e o tempo seco previsto fan pensar que os danos non van ter maior incidencia para favorecer a aparición de botrite. Dentro de uns minutos estaremos no San Ramón de Bealo, no concello de Boiro, e tamén na Romaría de Santa Baia en Ribadumia. Iso sí, será despois da publicidade. Aquí estamos, nas novas, en Canal Rías Baixas. A Deputación de Pontevedra lanza Máis Convivir, unhas xornadas lúdicas e formativas dirixidas ao movemento asociativo da provincia. Este novo programa dará comezo o día 13 de setembro en Poio e espallarase por diferentes concellos da provincia. Unha iniciativa coa que a Deputación quere contar co movemento veciñal para dinamizar o territorio. Serán unhas xornadas de carácter eminentemente lúdico, pero tamén formativo, nas que habrá charlas e mesas redondas sobre doenzas comuns, como pode ser a pérdida da memoria ou trastornos psicolóxicos, clases de pilates, xogos de interacción, actuacións musicais, en fin, un completo programa para demostrar de novo que contamos co movemento veciñal para seguir dinamizando a provincia de Pontevedra. Máis cousas, convocada a 7ª edición do Premio de Literatura Infantil Carlos Mosteiro. O Concello da Pobra, Editorial Galaxia e a Asociación Cultural Barbantia promoven este certame dotado con 3.000 euros e a publicación da obra gañadora. Tras 6 edicións con gañadores de renome como Xosé Antón Neira Cruz ou María Canosa, o Concello da Pobra convoca o 7º Premio de Literatura Infantil Carlos Mosteiro. É a 7ª edición, como decía a concelleira, xa ten unha nómina de gañadores de recoñecido prestixio, Neira Cruz, María Canosa, ou José Luis Baños de Cos, o último, o gañador do ano pasado, e nós encantados de seguir con esta colaboración e tamén de celebrar a memoria e o recordo e a lembranza de Carlos Mosteiro, un senlleiro autor de literatura infantil desta terra. Este ano, ademais, ten un significado añadido, porque Barbantia está de celebración, estamos no 20 aniversario, e Carlos Mosteiro foi socio fundador da Asociación Cultural Barbantia. O acto de presentación tiña lugar na Biblioteca Municipal, onde se realizou tamén a descuberta dunha escultura de Carlos Mosteiro realizada por Che Tembra. E douseme por facela así en ferren, é que dixen, para se vai a quedar na biblioteca, hai que facer unha cousa que se vexa. Para o que lle guste, que para outros vai a ver dar as chatas, como se chega este lado, hai que darlle as limpos de feitas. Ele é por iso mismo, fixeno en ferro, ao mellor levar algo de acero inoxidable, eu que sei. Eu que o material que encontro é o que me vale, o que vexo por ali que ti non che vale, ao lado dun contenedor, fais un dibuixo. Os interesados dispoñen de prazo ata 1 de novembro para presentar as súas obras, escritas en lingua galega e dirixidas a lectores de 8 a 12 anos. Ademais da dotación económica, a obra gañadora publicarase na colección Árbore da Editorial Galaxia. O gañador supón un cheque de 3.000 euros, pero tamén supón imprimir, creo que 500 exemplares que dáramos para que se repartan ca rapazada da Pobra do Caramiñal. Entonces, bueno, eu creo que está moi ben, fomos subindo un pouco
ano a ano e esperamos que este compromiso pois siga sendo así, non? As bases completas poden consultarse tanto na web municipal da Pobra como na da Editorial Galaxia. Ata 50.000 persoas participaron este ano na Festa da Auga de Vilagarcía ou outras 15.000 gozaron do combate naval. Son datos estimados achegados hoxe polo alcalde da cidade, que fai un balance moi positivo dos festexos deste verán. Alberto Varela salienta outros eventos como o Festa Clown ou os distintos concertos e verbenas. O rexedor agradece ao público a súa implicación e felicita tamén ao persoal municipal polo seu traballo. Que supoñen as festas para Vilagarcía? Pois, como decía, poñer a marca Vilagarcía como referencia en un sitio que, home, é dicir, vivimos nun lugar privilexiado, pero, dende logo, a programación da Concellería de Cultura ten moito que ver para ese éxito que tivemos no mes de agosto. Felicitar a Concellería, todos os departamentos municipais que colaboraron na realización das festas, dentro do Departamento de Comunicación, Obras, Xardíns, Electricidade, Policía, Emerxencias, todo o equipo humán que está pois volcado en organizar estas festas e organizar non só as que organiza o Concello de Vilagarcía, sino as múltiples festas que hai durante todo o verán en Vilagarcía das diferentes parroquias na que o persoal do Concello pois ten un protagonismo moi importante. Pois a cousa non remata aquí en Vilagarcía porque continúa esa programación festiva na cidade. Esta vindeira fin de semana, os días 7 e 8, Carril acollerá unha nova edición do Ameixa Rock. A cita celebrarase a pesar das dificultades que este ano foron moitas. A retirada da subvención dunha das administracións que os apoiaba levou a organización a recorrer a un crowdfunding que están a piques de completar. Ademais, o Concello de Vilagarcía aumentou o seu apoio ao festival ata os 7.000 euros. Os grupos teñen que empezar en algún lado e os festivais pequenos, como somos nós, tal vez sea o sitio onde poden empezar a rodar. Para tocar un día nun Son do Camiño teñen que empezar nunha Ameixa Rock. Lógicamente, salvando as distancias, pero en algún sitio teñen que empezar. E as administracións deberían de ver eso e facilitar un pouco as axudas, facelas un pouco máis transparentes e máis accesibles. Máis de 10 anos do mellor rock en Carril. Isto pon o punto final, digamos, as actividades de Carril de verán, que son intensísimas. Carril, a verdad, que tampouco para durante todo o verano, e que mellor que facelo coa Ameixa Rock. Ademais, bueno, poñendo aínda a Ameixa en rima da mesa, presumindo dese produto que tan vinculado está a Carril, e ademais traendo pois os mellores grupos de rock que se pode ter nun tipo así de festival gratuito, que ao final, bueno, pois non é un festival destos de pago gigante, sino que un festival gratuito, pequeniño, feito por unha asociación. Nesta 11ª edición pasarán polo escenario carrilexo bandas como Grande Amore, Rompe Calaveras ou The Lely Kellys. As súas serán as actuacións centrais da programación na Alameda, pero non serán as únicas. A proposta conta tamén cunha sesión vermú amenizada por Suso Aboi o sábado e os vilagarciáns Perfect Strangers o domingo. Ademais, organizarase unha visita á illa de Cortegada, que será a única actividade de balde. A programación complétase coa actuación de Alexandre e Alejandra o domingo pola tarde na Praia da Covacha. Ribeira honrará a súa patroa con 4 días de celebracións. As festas de Santa Uxía desenvolveranse do 10 ao 15 deste mes, combinando actos litúrxicos cunha ampla oferta de lecer. O xoves 12 de setembro será o día principal das festas de Santa Uxía, con especial protagonismo dos actos relixiosos. Sobre a unha, máis ou menos, teremos a procesión solenne que vai polas distintas rúas, sae pola Rúa de Galicia, sube despois hacia o Concello que está o Concello que está en obras, e baixa pola Rúa Santa Uxía e volve outra vez para a iglesia. Unha vez chegamos á iglesia vamos a hacer un ágape, nos chamamos ágape UPA de Ribeira, donde o que queremos é xuntar a toda a xente que forma parte ahora neste momento de Ribeira na actualidade, non? E como xa fixemos con eles algunha que outra cousa, a idea é que ese ágape sea un pouco multicultural, non? En paralelo, o Concello de Ribeira programou unha serie de actividades culturais nas que destaca unha variada oferta musical coa Orquestra Mondragón como cabeza de cartel, que ofrecerá un concerto sábado.
ás 11 da noite teremos a actuación da Orquesta Mondragón con Javier Gurruchaga na Praza da Porta do Sol. E o domingo día 15, por último, teremos un DJ, que é Carlos Crespo e Cris DJ, que veñen ca Duende Neta, que van a facer unha sesión vermú dende a 1:30 na Porta do Sol, ven da man da Rede de Dinamización Lingüística de Galicia. A Asociación dos Taleiros colabora tamén na celebración coa organización dunha festa de temática dos 80 que terá lugar o sábado 14 durante toda a xornada. Xa se fixo o ano pasado, este ano vamos a ampliálo un pouquiño máis, somos a máis os locales participantes e vaise abrir a todo o día. E vaise abrir tamén ao comercio e ao resto da hostelería para que podan participar decorando, ambientando os seus locales e disfrazándose. E aparte disso, pois facemos unha ruta para persoas que veñan caracterizadas dos 80, é obligatorio que veñan caracterizadas, senón non poden participar na ruta, na que faremos pois diversos premios. A tradición e a cultura estarán tamén moi presentes no programa con actos como a exposición O Camiño da Arte ou a Ruada do Traxe Tradicional. Quixemos poñer a Ruada do Traxe xa coñecida, non? Que propoñen as amas de Casa de Ribeira, Aires de Dorna, e que o Concello colabora con elas para realizala. Este ano vaise facer no auditorio, no novo auditorio, vai ter lugar ali, con un novo percorrido tamén. Ribadumia gozou da Romaría de Santa Baia. Esta foi a 38ª edición desta festa que tivo lugar na Carballeira de Ribadumia. A cita mesturou a parte relixiosa coa festiva. Pola mañá tivo lugar a procesión na compaña da Agrupación Músico-Cultural de Ribadumia e os xinetes do Ronchelo, do Concello de Meis. Ao mediodía celebrouse o tradicional xantar con polvo, pero tamén con moitos xantares organizados polas familias, nos que cada un trouxo as súas viandas da casa. Pola tarde continuaron as actuacións cos grupos de gaitas, os Carballeiras e Xironsa, o grupo de teatro Alecrín e o grupo musical Añoranza. Ademais, a Romaría contou coa presenza do humorista e actor Pedro da Devesa. Destaca tamén a entrega de agasallos á xente que fai parroquia para agradecer aos veciños o seu traballo a prol da comunidade. Esta Romaría de Santa Baia viviu este ano unha edición moi especial que serviu tamén de homenaxe ao seu impulsor, o párroco do Siteo Baliñas, falecido en xaneiro deste ano aos 113 anos, despois de case 80 na parroquia. E fiéis á tradición, centos de romeiros deronse cita este sábado na Carballeira de Bealo, en Boiro, para celebrar o San Ramón, unha das festas máis senlleiras de toda a comarca do Barbanza. O patrón das embarazadas congregou a visitantes procedentes non só de Boiro, senón tamén de numerosos concellos limítrofes para pedir o favor do santo. Tras os actos litúrxicos celebrados dende primeira hora da mañá na capela, a mediodía tiña lugar no exterior a misa cantada e posterior procesión. Rematados os actos relixiosos, houbo tempo para a diversión coa sesión vermú a cargo do grupo Alianza e o xantar nos postos de polvo e churrasco. Pois así rematamos, máis en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Mañá estará por aquí de novo a nosa compañeira Alba García. Nos vémonos, se queren, aínda no Verán este vindeiro venres. Graciñas por estaren aí.